Pois o máis importante para ter unha boa calidade de cabelo é facerlle un bo tratamento adecuado según que tipo sexa, non? Se tes un pelo moi fino, pois moi quebradizo, pois podemos poñer unha base de proteínas, que vai xenial, ou senón, se é un pelo que é moi seco, sobre todo para a hora da praia e eso, que moi seco, que costa peinar e eso, pois a base de aminoácidos, un tratamento moi completo que deixa o pelo super ben. Isto podes facelo, o sea, con unha vez que o fagas valo notar moitísimo, pero o ideal é seguir un mantemento. Pois podese facer, como é totalmente orgánico, natural, podelo facer ás veces, cantas máis veces o fagas, mellor vas ter o cabelo. Unha vez á semana, cada 15 días, según o caso e a necesidade de cada un. A veces tamén facemos co mesmo tratamento pois uns cócteles e dependendo, pois non todo, o sea, algún cabelo falle falta todo, entón facemos algún tipo de cóctel e o que consiste é facemos como un lavado intensivo dese cabelo, desintoxicando ben, despois aplicamos o que é o aminoácido, as proteínas ou un cóctel das dúas cousas e despois iso actívase coa calor. E unha vez que está unha media horiña na calor, máis ou menos, deixase enfriar ben, aclárase, aparte é un tratamento super rápido e moi efectivo.